No, no es suficient. Però en català, no? En català. Per què vas anar a Barcelona a estudiar? Bueno, en primeiro lugar, eu decidín, cando comecei a carreira, fixen un examen de acceso, porque para a traducción fai falta un examen de acceso, para Barcelona e para Salamanca. Admitironme nas dúas, pero ao final decidín irme a Salamanca primeiro, porque bueno, era unha cidade máis pequena, etc. E logo, como tiña a espina esa de por que non me fun a Barcelona, decidíme a Barcelona. Por que? Porque, bueno, a universidade era moi boa, era unha das mellores de traducción de España, e aparte porque Barcelona ten moitas oportunidades laborais, e porque Barcelona, en comparación co resto de España, é Europa. Está ao lado de Francia, é moito máis aberto a cara a Europa e cara a oportunidades, como digo, laborais, bueno, de todo tipo. ¿Qué es lo que te agradaba del periodismo? Pois o que máis me gusta é que todos os días aprende algo. Però abans de començar, o sigui, per què ho vas estudiar? Per què volies estudiar? Pois por vocación, simplemente. Eu, cando comecei a facer o máster, nunca fixera ningún tipo de carrera periodística, nin nada. Foi cando empecé o máster en política, que, bueno, gustábame a política, gustábame escribir, gustábame contar e gustábame comunicar. Era unha mistura de todo eso, que era o que estaba buscando e o que me gustaba do xornalismo, comunicar ou informar, ver que outras persoas poden aprender o que ti lles contes, e que gracias a ti están aprendendo, e gracias a que ti lles contas están formándose eles tamén unha opinión, porque é unha das bases do periodismo, informar para que, tanto dunha banda como doutra, para que a xente formese a súa propia opinión, a súa propia crítica con respecto a algo. E et va costar trobar feina? De momento non, porque, xa vos digo, isto é polos estudos que fixen, pola universidade, etc. Pero si é certo que hoxe en día o mundo do xornalismo está moi mal, porque a xente non quere pagar por información de calidade, e porque hai moito intrusismo, entre comillas, de xente que realmente non é xornalista, de xornalismo basura, de xornalismo que non sirve, que non é xornalismo, e cada vez notase máis. Pero bueno, hai que ter esperanza e hai que seguir adiante, porque senón desmoronaste. Tornaràs a Barcelona o a Espanya? De momento non están nos meus plans o voltar a Barcelona, pero tampouco descarto, se me sae algún proxecto ali ou algún traballo en Barcelona, porque non, gusta unha cidade, estou moi contento, se podo facer o que me gusta, que é informar e o xornalismo, pois sexa aquí ou sexa en China, da igual. Coneixes Radio Flashback? Non. Què t'agrada més, redactar o fer locució? Bueno, para facer unha locución primeiro hai que redactar, porque ti te redactas a noticia, pero gústame quizás máis a locución porque é unha mistura das dúas. Primeiro tens que redactar o teu propio contenido co teu propio estilo, e logo tens que contar o que escribiches oralmente, e creo que é unha boa maneira de xuntar ambas tarefas jornalísticas. I havies pensat, ja que t'agrada tant la locució i tal, fer alguna cosa de doblatge? Penseino, cando estaba a ter unha traducción, porque unha das bandas ou das vías de traducción é a locución e a doblaxe de películas ou de series, e pensei ao principio en facer un máster ou un posgrado en doblaxe, en audiovisual, traducción audiovisual, chamase así, pero vou decirme ao mundo do periodismo, ainda que tampouco descarto se me salise algún proxecto de doblaxe, porque non, benvido sexa, claro que sí. Quines aspiracións para o futuro? Pois que o principal de todo é que se me recoñeza polo meu traballo, e bueno, ser un bo periodista, un bo informador, que a xente disfrute co que eu lles conto, coas noticias que lles dou e co que eu informo.
Moltes gràcies pel teu temps A i molta sort.